Bos días, rapaces e rapazas. Antes de nada, darvos a benvida ao fantástico mundo do teatro, no que veremos e aprenderemos un montón de cousas xuntos que vos van gustar moito. Estades preparados para comezar esta aventura? Imos alá. A primeira pregunta que vos quero facer é a seguinte. Sabedes que significa facer teatro? Facer teatro significa usar calquera parte do noso corpo, como por exemplo as mans, a voz ou os xestos, para intentar comunicar algo a outra persoa, ben sexa un sentimento, unha idea ou unha historia. Non sempre actuamos para representar unha obra de teatro, senón que actuamos en moitísimos xogos que vos coñecedes. Xa xogaremos algún. Entón, como se chaman todas aquelas persoas que fan teatro? Efectivamente, son actores e actrices. Pero, calquera persoa pode chegar a converterse en actor ou actriz? Por suposto que sí. A idade non importa. Tanto vós como os vosos pais ou os vosos avós podedes chegar a ser grandes actores e actrices. Pero para iso hai que traballar xuntos, en equipo, durante moitas horas, sempre respetando os vosos compañeiros de traballo. Cada un ten a súa propia forma de actuar e expresarse co seu corpo, así que non nos podemos rir de ninguén. Estades de acordo? Agora xa sabemos que facer teatro quere dicir comunicar algunha historia, idea ou sentimento a outra persoa con calquera parte do noso corpo. Pero, onde se fai ese teatro? Hoxe en día, cando queremos ver unha obra, normalmente imos a un edificio que tamén se chama teatro. Dentro do teatro, os espectadores, é dicir, a xente que vai ver a obra, ten varios lugares para sentarse. Sabedes como se chaman? Estes son o patio de butacas, que é o lugar máis próximo ao escenario onde a xente se senta para disfrutar da actuación. As butacas, que é o lugar onde se senta a xente, están postas en varias filas, separadas por un corredor polo que a xente entra e sai para sentarse no seu sitio e disfrutar da actuación. Despois está o anfiteatro, que son os asentos que están colocados en lugares altos, por encima sempre do patio de butacas. O anfiteatro ten forma semicircular, para que todas as persoas que se sentan ali poidan ver a obra. E, por último, está o palco, que é un lugar pequeno, parecido a un balcón, con moi poucos asentos. Agora xa sabemos como se chaman os lugares onde a xente se senta para disfrutar da actuación. Pero pregúntovos, sabedes como se chama o lugar onde os actores nos contan a súa historia? Este lugar chamase escenario, está sempre situado enfrente dos espectadores, nun plano máis ou menos alto. Sabedes que podemos encontrar nel? Pois ben, no escenario encontramos o telón, que é unha tela grande e pesada, normalmente de color vermello, que serve para tapar ou descubrir o escenario, e o decorado, que son os mobles ou obxetos que utilizan os actores no momento de representar a historia que nos queren contar. Por último, normalmente encontramos un pequeno lugar que se chama foso, onde se colocan os músicos da obra, se é que os hai. Pero, fai centos e centos de anos, pensades que os teatros eran iguais aos que coñecemos hoxe en día? Por suposto que non. En Grecia, cando nin vós, nin os vosos pais, nin os vosos avós ou bisavós nacerades, este era o edificio onde se representaban as principais obras de teatro. Do mesmo modo que o de agora tiña un escenario, onde os actores representaban a obra, unhas gradas para que a xente se sentara, e un foso ou orquestra, onde se colocaban os músicos. Pero neste teatro non había nin telón nin moito decorado. Os actores da época normalmente usaban só as máscaras como material para representar as súas obras. Varios anos despois, os romanos, un pobo importantísimo que xurdiu en Italia, decidiron copiar os gregos e facer eles tamén teatros para representar as súas obras. Estes eran os seus. Do mesmo modo, tamén había un escenario, unhas gradas para que a xente se sentara, e un foso para que se colocasen os músicos. Esta fotografía é dun teatro que se encontra en Mérida, no sur de España. E vos preguntaredes, por que hai un teatro romano en España? Porque os romanos loitaron contra diferentes povos e os invadiron, España entre eles, deixándonos moitos recordos das súas culturas. Pouco a pouco, estes edificios foron cambiando ata chegar a ser parecidos aos que temos hoxe en día. Fixádevos neste. Este tipo de edificio chamase curral, e nele encontramos o escenario, algo parecido ao patio de butacas, e aos palcos. Fixádevos canto cambiou. Cada vez o teatro conseguía maior e maior importancia e chegou a representar en lugares sorprendentes. Por exemplo, pensades que se pode facer teatro nunha igrexa? Pois sí, claro que sí, aínda que non é o habitual. Dentro dunha igrexa de Elche, en Valencia, todos os anos faise unha obra de teatro. Non vos sorprende?
Ata aquí falamos de edificios onde se representan obras de teatro. Pero, pensades que tamén se pode facer teatro na rúa ou só se pode facer dentro de edificios? Fixádemos neste mimo. Este mimo non está en ningún teatro facendo a súa obra, senón que está na rúa. Polo tanto, o teatro pode facerse tanto en edificios como na propia rúa. Só fai falta un pouquiño de imaginación. Moi ben, imos repasar todo o que sabemos. Ata agora vimos que facer teatro quere dicir comunicar algunha historia, idea ou sentimento a outra persoa con calquera parte do noso corpo. Tamén sabemos que as persoas que representan as obras son os actores ou as actrices. Tamén vimos as partes das que se compón un teatro, o lugar onde se senta xente, que pode ser o patio de butacas, o anfiteatro ou o palco, e o lugar onde os actores representan a obra, que se chama escenario. Tamén vimos que hai moitos tipos de teatro, dende os máis antigos, como o grego ou o romano, ata os máis novos. E por último, sabemos que o teatro pode facerse en calquera lugar, só fai falta imaginación. Madre mía, cantas cousas aprendimos! Mañá explicaremos máis. Ata mañá!